Échate un poquito por aquí, que vamos a grabar un poquito. Tú también, pero no sé, ahí. Continuamos. Continuamos. ¡Vamos al rey! ¡Vamos allá! Estades presentes aquí na Festa Medieval de Baiona, nunha primeira vez, percorredes varias festas desta índole e, bueno, está dicindo xente que colabore, non? O donativo, porque claro, isto ten un desembolso económico en estos tempos moito máis. Efectivamente, nós somos unha sociedade a Sociedade Gallega de Cetrería, somos unha sociedade sin ánimo de lucro, e invitan os ayuntamientos a este tipo de eventos. Aparte nós facemos outro tipo de concentracións para cetreiros, e bueno, toda a xente que queira asistir, teña páxaro ou non teña páxaro, e claro, entón nos pedimos un donativo porque é a única forma que temos de sobrevivir, porque temos uns gastos de desplazamientos, facemos o campeonato de xinzo de Limia, que é o campeonato gallego, o último fin de semana de outubro. Entonces, un campeonato que costa uns cartos, é a única maneira que temos de recaudar fondos. Tamén estás presente nos aeroportos, non? Porque algunhas das vosas aves colaboran, non? Para espantar as gaivotas, entre outras. Hai socios que traballan no aeropuerto, teñen os seus páxaros ou páxaros das súas empresas para facer ali o control de aves. Pero non... Sé que sabes que máis Clara, nos vamos. Vámonos, venga. Muy incierta en su principio y exitosa para un sólido al final. Finalizamos y despedimos nuestra demostración de vuelo libre. Muchas gracias a todos ustedes por su presencia. Se acaba, sube y se acaba. En que sea.